Os custos cada vez son máis altos para poder manter viva unha explotación gandeira, que se o gasoil, os pensos, os fertilizantes, un desembolso que en comparación co que se gaña case non merece a pena, e que os prezos da venda das reses están estancados, os custos para a crianza suben, pero as ganancias non, e ese é o principal problema ao que se enfrontan os gandeiros en Galicia. El ganado va mucho menos, los labradores no se defienden, no ganan dinero, no ganan para comer, y cada día cierran más explotaciones y está cada vez todo más difícil. Los terneros valgan como hace 30 años o más, y es una ruina todo, toda una ruina. El problema es que a relación de precios a tema de mercado, que a relación de precios a hora de comprar o mellor pienso, gasoil, está moito máis caro, e os precios no mercado non suben. A materia prima non sube e os gastos que hai que generar para chegar á materia prima son moi caros, son moi altos. Bueno, hai semanas que costa moito vender, porque non hai falta do ganado, hai pouco consumo de carne, algún animal máis baixos que hai moitos anos. Eu empecéi sendo un chaval nisto e, bueno, va sinto. E que se pode facer para que a situación mellore? Porque cada vez se pechan máis instalacións, tanto no que se refire á produción de carne como de leite. Dende o Sindicato Labrego Galego consideran que non son eficaces proxectos individuais, senón que fai falta un plan integral para o sector que implique a toda a cadea, dende a crianza ata a posta no mercado dos produtos.